firman por un casco histórico en Lugo, Patrimonio da Humanidade. Pois que todo o mundo coñeza todo isto porque nos convén a todos e porque é algo que temos aí e que é digno de ver, a verdad. Son os primeiros apoios da campaña de recollida de sinaturas que arrancou hoxe na capital para acadar a distinción da UNESCO. A resposta dos lucenses non se fixo esperar, incluso para aqueles que levan pouco tempo na cidade. Y sentimos que apostar por la firma de Lugo como Patrimonio de la Humanidad es darle un voto positivo, un like a una ciudad innovadora que apuesta por el futuro, pero que no se olvida de su pasado. Un pasado que queren compartir co mundo e que o mundo se entregue aos muros da súa historia, da súa arquitectura eclíptica e a todo un conxunto dun valor patrimonial único. Hoxe é un día importante para a cidade de Lugo. Hoxe das un paso máis para acadar, aumentar o noso patrimonio. Conseguiuse entre todos no 2000 coa muralla bimilenaria buque insignia da cidade. Supoñendo un punto de inflexión, incrementando en 15 anos un 92% o número de persoas que nos viñan a visitar, o turismo, e, polo tanto, abrindo aí un sector económico en que máis aló de poñer en valor o noso patrimonio. Logo chegou a catedral e o camiño primitivo facendo gala deste recoñecemento. Agora, entre todos, queren volver a repetir ese sentimento de orgullo e firmar polo que sería o cuarto ben mundial. Entre todos se puede conseguir que Lugo entre murallas sea Patrimonio de la Humanidad. A campaña impulsada polo diario El Progreso é un paso máis o traballo que se está a levar desde principios do ano por acadar este obxectivo que xa conta coa suma de esforzos de numerosas asociacións e institucións como a provincial. Solo será e seremos grandes se traballamos todos xuntos. Así que, por tanto, temos que sentilo todos, que Lugo é unha cidade grande e que temos unha provincia que é grande. O autobús estará situado toda a semana na ronda a altura de Campo Castelo, onde lucenses e visitantes poderán achegarse para firmar en apoio á candidatura do casco antigo. Despois, percorrerá toda a provincia.